Bueno, en primer lugar, agradecer o apoio dos partidos da oposición e, en segundo lugar, decirle que a cocina do Partido Popular, lóxicamente, sabíamos perfectamente que vostede ia sacar o seu mostrario, que está perfectamente elaborado o seu argumentario en base a unha determinada visión do orzamento. Nos consideramos, lóxicamente, que o orzamento hai que extraer a débeda que nos consideramos en boa parte ilegítima e que hai que auditar. Pero, desde logo, se os orzamentos deben garantir ben públicos esenciais, nos entendemos que os números collidos un por un, educación, sanidade, bienestar social y gasto social, non se cumpre o que vostede di. ¿Por qué diminúe? En educación, en absolutamente casi todos os registros, produces un recorte este ano. Pero si collemos co ano pasado que acabamos de discutir en marzo, no inicio de este ano, máis de 21... xa non sei os millóns que son, porque perdo a conta. Pero este ano, por exemplo, de crecemento en materia cultural, pois, efectivamente, con municipios, fueron 400.000 euros nada máis. Pero era mentira, porque si collemos a perda cualitativa de onde se recorta, se recortabase en tres eidos fundamentais, como son a edición do libro en galego, a protección do patrimonio cultural en galego, con museos, para beneficiar únicamente a unha partida. É dicir, así xogan ustedes a balanza de equilibrios. Pero, ademais, nos entendemos que a segunda gran componente do gasto social, a protección, a promoción social, redúcese en 251 millóns de euros. Nos consideramos o quinquenio de Feijó, porque nos entendemos que en todos estes anos o que houve foi unha enorme tesoirada permanente ás posibilidades de que a cidadanía galega se pudera emancipar. Porque se falamos precisamente das persoas con discapacidade, con diversidade funcional, esas persoas, hoxe mesmo, lían un manifesto no que decía claramente que non se poden emancipar, que non poden avanzar na autonomía persoal. E non o di ROM de alguén. O di eles, os propios afectados pola política de recortes. O di o comisario Lins. O millón, efectivamente, nas preguntas retóricas que eu facía de si era un alienado, porque pensaba o millón como aquela rapaza de Provida, ¿no?, que decía que os que nos masturbamos somos todos xenocidas. Bueno, pois o millón, efectivamente. O millón, o pobre Lins tamén, que está tolo por vir a España a facer un informe que enmenda a totalidade a política social e económica do Partido Popular en todo o Estado. Iso é o que estaba en xogo. E, desde logo, coas súas políticas, non só que dicimos que imos seguir tendo máis o mesmo. Hoxe anunciábase máis paro en Galicia. ¿Melloraban os datos de paro en Galicia hoxe? Non. ¿Verdad que non? ¿Melloraban os datos de inscrito na Seguridade Social? Non. Os únicos que melloraban son os datos da inmigración, que constantemente, por desgraza, están marchando máis xente de Galicia para outras comunidades, porque teñen máis salarios e mellores condicións laborais que tamén para o resto dos países da Unión Europea. Por lo tanto, lamentar que o Partido Popular se enroque na súa posición austericida, pero non seguiremos aquí para recordarle con outros outra visión dos números que están equivocados, que é soberanamente.